A gravación semiautomática ao redor da máquina cambia o molde e axusta a formación e o ancho da caixa. En primeiro lugar cambia a placa base do molde e o parafuso de bloqueo. Axuste e manteña a placa base en equilibrio. Axuste a placa base á orixe. Siga a marca de referencia para axustar a altura e o ancho da caixa e logo probar.